Mujeres imprescindibles, tenemos todas y todos. No es verdad de que es la mujer más importante para vos. Para mí es la miña nai. Para mí es la miña aboa. Para mí es la miña nai. Para mí es la miña aboa. Para mí es la miña nai. Porque ayuda a las personas que están tristes. Porque me quiere mucho. Porque prepara una comida súper rica. Porque me cuida cuando estoy enfermo. Porque me quiere mucho. Porque fai queixo riquísimo. ¿Qué es un libro de memoria? Imos a ver que yo toca decirlo. Rabo de boi, rabo de... La Margarita tengo un gato. Vale. Margarita, tengo un gato que ella limpa os zapatos, ella da de merendar. Choco, choco, chocolate, choco, chocolate, pan. Toca un ser. Es un libro como este, que recoge os arrolos, as adivinhas, os xogos de sorte, cos que enredaban antes as nosas familias nas rúas, na escola, na casa, e co que nos xogamos tamén agora. Que pensaríamos e que sentiríamos se non pudésemos falar galego na escola? Sentiríame encadeado. Non sabería como dirixirme aos demais. Sentiríame sin lingua propia. Que quererá dicir Paula Carballeira cando sinala que viaxa polo mundo en galego? Que non se avergonza por falar galego fora da súa terra. Quere decir que viaxa polo mundo falando galego e sen perder as súas raíces. Eu creo que quere decir que non perde a lingua por estar fora de Galicia. Neste centro desenvolvemos unha campaña para pôr en valor o galego e axudar a que se fale máis. Que outras medidas se vos ocorren? A mí me ocorreseme que concienciar ao alumnado de que é a nosa lingua e hai que protexela. A min ocórreseme facer máis xogos e actividades en galego. E a min ver películas e curtametraxes en galego. A min ocórreseme seguir recollendo tradición oral en galego. E a min realizar concursos para potenciar o galego. A min gustaríame encher o co de cartéis con chistes en galego. Animémonos a falar en galego.